A escritora Inma López Silva recollía onte domingo o Premio de Poesía Eusebio Lorenzo Baleirón, organizado polo Concello de Dodro, e que chega este ano a súa 34 edición. A autora recibía das mans do alcalde Xavier Castro o galardón, do que foi merecedora coa súa obra Clepsidras, a mellor valorada polo xurado das 31 presentadas ao certame. O premio está dotado con 2.500 euros e a publicación da obra. Eu non tiña escrito un só verso antes de empezar a escribir Clepsidras. É un produto do meu confinamento previo ao confinamento colectivo, porque rompera un pé xusto antes da pandemia. Durante ese tempo de convalecencia, non sei por qué, eu creo que como produto da miña crise dos 40, comecei a escribir poemas. Aproveitouse ademais o acto para entregar tamén o minipremio Eusebio Lorenzo Baleirón, un concurso literario creado tamén polo Concello, para promover a creación literaria e o uso da lingua galega e a expresión artística entre o alumnado da ESO. Un galardón que recaeu en María Rodríguez Romero, autora da videocreación O Mundo dos Soños. Entre outras autoridades, o acto contou tamén coa presenza do edil de Cultura e Patrimonio, Xoán Xosé Vicente, e o presidente da Fundación Rosalía de Castro, Anxo Angueira. Ademais dun pequeno recital poético, o acto incluíu tamén a actuación musical do dúo Aldo Lado. Está ben, mola. Non hai velocidade.